Despois de lamentar que non fora posible chegar a unhas alegacións consensuadas entre todos os grupos e os veciños afectados, o voceiro de Suma Ribeira, Xurxo Ferrón, presentou esta mañá as alegacións presentadas pola formación ao novo documento. Serán un total de 6. Unha delas, se cadra máis importante, garda relación coa canteira de Casal Novo. Cesamento da súa actividade e rehabilitación do espacio deteriorado actualmente pola canteira. Canteira que en épocas máis, en épocas menos, pero sigue con licencia de funcionamento e sigue en funcionamento. Dende Suma Ribeira volveron a incidir na importancia de que se teña en conta a opinión de todos os veciños á hora de regular os usos do parque e a necesidade de diálogo. Gustaríanos que se tuvera en conta a ampliación das xuntas rectoras na que houvese unha maior participación por todos os grupos políticos con representación no ayuntamiento e que se chegara a un diálogo con todos os propietarios para que os terreos que están na zona de uso privado puderan chegar a pasar a ser de ámbito público. Entre outras cuestións, piden exixir tamén ferramentas para sensibilizar a todo o mundo de que o parque é un espazo que compre protexer, pero tamén que pode ser aproveitado para obter unha rentabilidade. É sensibilizar as persoas que están ao carón deste parque de que isto vai a ser unha cousa importante para todos e para todas. Estudiar un proxecto viable para rentabilizar este sistema. Hai un potencial económico importante basado na economía natural para rentabilizar todo isto. Os veciños e os ciudadanos de Ribeira téñense que sentir partícipes deste espacio natural.